As dúas Olivias. Bos días, nenos. Unha compañeira nova únese hoxe á clase. Pode sentar cerca de min? Eu podo axudarlle a que se integre e ser a súa compañeira na clase de arte. Realmente, Olivia, iso estaría moi ben, porque as dúas tedes moitas cousas en común. De feito, xa hai unha cousa que tedes que é absolutamente idéntica. Olivia, coñece a Olivia. Hola. Que? Chámase Olivia, pero Olivia é o meu nome. Ambas sodes Olivia. Vale, Olivia, vai e senta a carón de Olivia. E agora toca mate. Quen sabe canto é 4 máis 2? Sí, Olivia? Eu. Mirábame a min. Pero sinalábame a min. Vale, vale. Desde agora, para evitar confusións, Olivia é Olivia 1. E a nosa Olivia nova é Olivia 2. Esta vila non é o suficientemente grande para as dúas Olivias. Certo. Que tes pensado facer sobre iso? Imos baternos en duelo. Costas con costas. Damos 10 pasos. Damos volta e o duelo empeza. Quen perda, abandona a vila. Cando ti queiras. Como pode alguén máis chamarse Olivia? Olivia é un nome moi popular. Pero non é xusto. Os seus papás non preguntaron se podían usar o meu nome. Ai, cariño, pero iso é bo. A moita xente gusta o teu nome. Hai poucos anos Olivia era o 5º nome de nena máis popular. Agora xa é o 3º. Cada ano máis e máis xente chama Olivia aos seus bebés. Ja, quizáis algún día todo o mundo se chame Olivia. Todo o mundo. Podes pasalo salo, Olivia. Esta cea está boa, Olivia. Grazas, Olivia. Que tal o traballo hoxe, Olivia? Ben, Olivia, e que tal o teu? Un paquete para Olivia. Son eu! Regra número 23. Sei que é difícil de crer, pero máis de algo non é sempre mellor. Mira como lle chaman papá a outras persoas e a min non me importa. Tócache, Olivia! Grazas, Daisy. Ai, perdoa, referíame a esta Olivia. Olivia 2. Ui, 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 ui. Olivia vai estar por aquí para xogar hoxe. Olivia 2. Devolvoche os teus debuxos. Dalo meu debuxo por erro. Fíxate. Gústame máis o teu, así que intercambiamos. Pero a min gústame máis o meu. Non quere dicir para Olivia, Olivia. Mamá, tomei unha decisión importante. Vou mudar o meu nome a Pam. Por que queres iso? Porque non coñezo outra Pam. Sería a única. Se queres chamarte Pam, podes. Ah, vale. Pois son Pam. E desde agora o meu nome é Pam. Sen números ao final. Non o esquezades. Señora Hogenmuller, mudei o meu nome a Pam. A mamá parecelle ben. Está ben, Olivia. Pam. Está ben, Pam. Hey, Pam. Psst, Pam. Pam. Que, Julian? Nada, só quería probar como soa. Moi ben. Quen de vos sabe cantos días ten a semana? Olivia? 7. Luns, martes...
Conseguiches un positivo. Sí, Foi Olivia 2 quen respondeu. pero eu levantei a man primeiro. Preguntoulle a Olivia. E a ti a Spam. Non sei se Pam é un bo nome para min. Non queres que che volvamos chamar Pam? Nunca me sentín moi Pam, sempre me sentín moi Olivia. Definitivamente, ti és moi Olivia. Decidín volver ser Olivia. Alégrome. Todas as Olivias son especiais, pero ti és especialmente especial para min. Un, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xa tiño. Unha boa acollida, Olivia. Moi boa a túa tamén. Imos darlle un nome. Desde agora é a cidade das dúas Olivias. Daquela, gustache a nosa escola, Olivia 2. É moi boa. Alégrame que che guste. Ei, Olivia 1, podes ter de novo o teu debuxo se queres. Grazas. Sabes que? Estaba a pensar que quizáis podíamos ter un club de Olivias. Iso soa moi ben. Volve despois da escola e podemos empezar. Só se permiten Olivias. Daquela, que podemos facer primeiro? Falar sobre por que adoramos o nome Olivia. Vale, moi ben. Gústame como empeza con O, porque non moitos empezan con O. Non é tan curto como a Pam, así que cando alguén di Olivia tes máis tempo para escoitalo. Ademais, non é un nome de nenos. E agora, que podemos facer? Que facedes? Podo entrar? Non, Ian, este é un club para Olivias. Así que non sendo que te chames Olivia non podes entrar. Vale. Xa sei, queres cantar unha canción? Non me gusta cantar. Non che gusta cantar? Ola, podo xogar? Non se permiten francins. Soamente Olivias. Vale. Queres xogar ao escondite? Non, a verdade. Queres xogar ás cartas? Non. Así é, todo un club só para Olivias non é tan divertido. Preparadas para xogar? Tía Pandas, Olivia! Tía Pandas, Olivia! Tía Pandas, Olivia! Aí se que deitar, Olivia. Por que se lles chama cama ás camas? É só unha palabra que inventou alguén. Como Olivia é unha palabra que significa eu e papá significa ti. Sí, Supoño que os nomes non son tan importantes, verdade? así é. Boas noites, cariño. Adir Adir. é unha palabra que inventei e significa que podías lerme un libro. Boas noites, Olivia. Boas noites, papá.